Nesta 21ª edición da Mostra de Teatro pasarán polo escenario 8 agrupacións e máis de 300 participantes. Desenvolverase entre o 28 de maio e o 2 de xuño, con funcións a partir das 7 da tarde no Auditorio Municipal. A clausura correrá a cargo dun musical e farase entrega de diplomas e agasallos ás compañías participantes. Como novidade, este ano vamos a ter unha representación, un espectáculo musical infantil que se celebrará o último día da mostra, o sábado 2 de xuño. Virá da man da compañía Educateatro e ca obra Os Tres Porquiños. Ese mesmo día terá lugar a clausura oficial da mostra, donde faremos entrega dos correspondentes diplomas a todos os participantes e faremos tamén unha entrega de un agasallo de unha figura de artesanía galega que temos. A mostra, que cumpre nesta edición 21 anos, conta cunha longa traxectoria como xerme de novos intérpretes, grazas á Asociación Cultural Alfaia, quen a puxo en marcha en 1998. É certo que isto foi unha idea da Asociación Alfaia, pero tamén terei que decir que sempre, como asociación, tuvemos e contamos ca colaboración do Concello. Cando nos vimos que nos vía un pouquiño grande, surxiu a idea, a través do anterior Concelleiro de Cultura, Luciano Fernández, de unificar a varios grupos para poder facer a mostra e facelo a través do Concello. Dende a organización fan un chamamento á participación para manter o éxito das anteriores edicións, facendo desta mostra unha das máis lonxevas da comarca.